benvidos todos e todas a esta primeira xornada internacional de bibliotecas de Galicia e do norte de Portugal. Agárdanos unha xornada chea de actividades na que as bibliotecas, eses lugares refuxio benditos nos que o tempo parece que desaparece, van ser as protagonistas. Espero que nos espere unha xornada de disfrute para todos e para todas. Sen máis, quero dar a benvida a Cristina Rubal, subdirectora xeral de Bibliotecas e do Libro. Un aplauso, por favor. Silvia. Benvidas e benvidos a nova edición da Xornada de Bibliotecas Públicas que, como desde hai 7 anos, os convocamos aquí todos os anos. Temos a sorte de poder disfrutar dunha xornada de convivencia, de falar, de compartir. Este encontro se consolida cada ano como un espacio de reflexión, de intercambio, de inspiración alrededor do papel que xogan as bibliotecas na sociedade e como mellorar a calidade do noso traballo, do noso servizo. Este ano, ademais, é unha edición moi especial porque por primeira vez damoslle a categoría de internacional, xa que contamos coa participación dos profesionais bibliotecarios e bibliotecarias da rexión norte de Portugal. Os nosos compañeros bibliotecarios portugueses, como vistes no programa, están tanto nas mesas redondas como tamén estarán aquí con todos nosotros entre o público. Porque a cooperación galego-portuguesa no ámbito cultural e bibliotecario é unha realidade viva e hoxe damos un paso máis para seguir construindo pontes entre estas dúas sociedades próximas que comparten historia e tamén retos comuns que intentamos poñer en marcha a través do proxecto europeo POCTEC de intercambio cultural no que estamos traballando desde hai 10 anos que denominamos Nortear. O título da xornada, máis alá da prescripción, mediación, lectura e bibliotecas, propónnos ir un pouco máis lonxe da idea tradicional de recomendar libros e orientar lecturas. O que queremos é acompañar, inspirar e conectar as persoas coa lectura, desde novas perspectivas, novos formatos e novos espazos. Vivimos tempos nos que ler non é só abrir un libro, é entrar en diálogo co audiovisual, co digital, co social e co emocional. As bibliotecas son hoxe laboratorios de convivencia, de aprendizaxe, espacios de encontro interxeracional e intercultural, motores da participación cidadá. Ao longo da xornada coñeceremos experiencias innovadoras de mediación lectora, ese é o obxectivo de hoxe. Proxectos que buscan chegar a novos públicos, ás nosas bibliotecas, á mocidade, ás familias, ás persoas maiores, aos colectivos en risco de exclusión e tamén a quen quizá aínda non atopou o placer da lectura, pero nosotros nos encargaremos que sí que o atope. Falaremos de novas canles e ferramentas, de redes sociais, de videoxogos, de clubes de lectura híbridos, de divulgación científica, de colaboración co tecido educativo e cultural, dos retos da era digital e da importancia de que as bibliotecas siguen a ser lugares acolledores, abertos e inclusivos. Teremos, como todos os anos, a parte teórica hora pola mañá e a práctica nos obradoiros da tarde. E tamén é importante para todos nós compartir conversa cun café e coa comida do mediodía. É tamén importante porque esta xornada, en definitiva, é unha oportunidade de compartir coñecemento, establecer lazos e inspirarnos mutuamente. Galicia e o norte de Portugal demostran hoxe que o futuro das bibliotecas pasa pola cooperación, pola creatividade e polo compromiso coas comunidades ás que serven. Moitas grazas a todas e a todos pola vosa presencia hoxe aquí, especialmente as persoas relatoras que nos acompañan, e tamén moitas gracias á Fundación Cidade da Cultura, que sempre nos dá apoio nos espazos, na intendencia e tamén no diseño das nosas imaxes da xornada, como fixo este ano o noso compañeiro Roi Fernández. Gracias tamén aos nosos compañeros de bibliotecas escolares que, como todos os anos, nos acompañan aquí hoxe, nunca nos fallan nas nosas xornadas.
Fundamentalmente, tamén, xa o faremos no seu momento, como a todos os anos, entregaremos o premio Bibliotecas que Inspiran, as bibliotecas gañadoras que temos aquí hoxe, e nada, xa lle anticipo os parabéns. E sin máis, desexamos vos unha xornada productiva, estimulante e chea de ideas para seguir levando a lectura e a emoción de ler máis alá da prescripción. Moitas grazas e que pasedes moi ben. Pois é un prazer e unha honra para min presentarvos a persoa que vai levar a cabo a conferencia inaugural, unha persoa excelente en todos os sentidos e coa que sempre é unha maravilla coincidir. Ele é natural de Pontevedra, é escritor, abogado, tamén presentador de televisión, tamén traballou como guionista, ademais colabora como articulista en diversos medios de comunicación, presenta na Televisión de Galicia, tamén colabora con Radio Nacional de España, vaya, un home do renacemento. Como todos vos sabedes, estou falando de Manel Loureiro, que coa súa primeira novela, Apocalipse Z, o principio da fin, que comezou sendo un blog en internet, converteuse nun fenómeno viral, posteriormente nun bestseller. As súas seguintes novelas tamén foron un éxito de vendas tanto en España como no resto dos países do mundo, e coa súa última novela, Cando a tormenta pase, dá un xiro definitivo thriller e ademais foi gañadora do premio Fernando Lara 2024. Actualmente, varias das súas novelas están en proceso de adaptación á gran pantalla. Se necesitas unha actriz entre 30 e 50, vale? Seguro que hai algún perfil por aí, vai dando nomes. Mentres el segue vivindo en Galicia, preparando novas historias. Falábamos antes tamén criando rapazada adolescente, que é un traballo maravilloso que compartimos. Recibimos cun caloroso aplauso a Manel Loureiro. Menuda introducción. Bueno, pois boas tardes, amigas e amigos. En primeiro lugar, bueno, xa vedes que me presentaron, son Manel Loureiro. Para os que non me coñezan, practico a profesión máis antiga do mundo. Non, a ver, non é esa a que estás pensando, esa é a segunda, vale? A que practico é a máis antiga do mundo, que a de contar historias. Eu son un contador de historias, son un contacontos. O que pasa é que son un contacontos un tanto particular, porque son escritor e, ademais, un deses raros casos de escritor que viven do seu traballo. É un auténtico privilexio, do que me sinto enormemente agradecido. Por eso, polo meu traballo, é unha honra estar aquí hoxe convosco, as bibliotecas e a lectura. Que sí, que poida que non soe tan moderno como blockchain, influencer, pero crédeme, esas dúas verbas teñen un poder que as modas efímeras xamás alcanzarán. Primeiro de todo, grazas. Grazas por estar aquí e grazas por seguir aí. Porque, sexamos honestos, ser bibliotecario, aquí a estas alturas de século no 2025, é case un acto heroico. Nun mundo cada vez máis inzado de pantallas, de atención reducida, de búsqueda permanente da seguinte descarga de dopamina, facer do amor polos libros, coa súa necesidade de lectura pausada, do seu tempo, do seu ritual, é algo digno de mérito. Como vos digo, os bibliotecarios tedes algo de héroes e de heroínas, pero que ademais facedeos sen capa, sen varita máxica, en ocasións cun orzamento que parece sacado dunha novela de terror de Stephen King. Pero aquí seguides, e iso xa di moito. A miña relación coas bibliotecas é un tanto particular, porque eu comecei sendo, como todo mundo, un usuario, e agora mesmo, ademais de visitalas con frecuencia, formo parte, cos meus libros, dos fondos da meirande parte das de Galicia, das de España e de moitos outros países do mundo. Isto me dá unha perspectiva privilexiada, non tan profunda como a vosa, que sodes os bibliotecarios e as bibliotecarias que coñecedes as bibliotecas mellor que ninguén, pero sí desde fora podo ver as dúas caras do voso mundo, dende un lado e outro do mostrador, como usuario, como invitado a moitas bibliotecas, e tamén como alguén que está nas estanterías agardando polos lectores. Ben é certo que o mundo das bibliotecas mudou moito dende que eu era un cativo e empecé a ir ás bibliotecas. Eu tamén empezo a acumular anos, pero esa evolución foi sen dúbida para millor.
Nunca esquenzades que as bibliotecas, como as librerías, son o último porto de onde parten os libros, non? O momento en que deixan de ser propiedade exclusiva da escritora, do escritor, e pasan a formar parte do imaginario de decenas, centos, miles, centos de miles de lectoras e de lectores. E o papel que xogades vos en ese viaxe é impagable. Así que no meu nome e no nome de miles de autores e de autoras deixádeme dicirvos unha soa verba. Grazas, de verdade, grazas. Os datos din que en España, os datos de aquí, de hoxe, din que en España máis do 65% da población lee libros no seu tempo libre. En Galicia, o número de lectores sube ao 66,2%, o que supón case 6 puntos máis que en 2023 e sitúa a comunidade por encima da media estatal. Galicia alcanzou o seu mellor índice lector histórico situándose como a sexta comunidade autónoma máis lectora, o que minte a xente nas enquisas non é ni medio normal. Así que, paradóxicamente, cando tantos pronosticaban a morte do libro frente ao deslizar nunha pantalla, estamos nun momento lector, eso sí que é verdade, bastante saudable, aínda que se minta nas enquisas, con crecemento mesmo nos grupos maiores. É dicir, estes datos en bruto son orientativos, máis ben, eu sempre teño a idea de que hai moita xente que, bueno, que pensa, que di, que vai a quedar mellor se di que lee. Pero sí que é certo que se lee cada vez máis. Con todo, as bibliotecas, que en esta batalla teñen moito que ver, sufriron as súas feridas. Moitas bibliotecas públicas teñen, é certo, horarios limitados, recortes de persoal, un mantemento deficiente. O software da xestión das bibliotecas mesma chegou a ser un tema político, porque recentemente o Ministerio de Cultura anunciou que ia sustituir o software israelí usado pola Biblioteca Nacional por cuestións éticas, por debates xeopolíticos e valor público. En Galicia, aínda que moitas bibliotecas municipais e comarcais melloraron moito a súa infraestructura, aínda hai zonas rurais con escasez de servicio, horarios deficientes e actividades culturais que teñen e dependen de voluntariado. É dicir, se mellorou moitísimo, pero aínda nos queda marxe de mellora. Pero aquí está o importante. As bibliotecas que sobreviven fano pola súa reinvención. Se converten en espazos de coworking, en sedes de clubes de lectura, talleres, sesións de contacontos, exposicións, presentacións literarias, encontros con autores. Facer que a xente vaya ás bibliotecas non só polos libros, senón por a comunidade, pola experiencia. Ese é o novo obxectivo. Hai varias tarefas pendentes. En primeiro lugar, educar dende a infancia, non? Os hábitos lectores fórmanse dende moi cedo. E a biblioteca escolar debe ser un lugar vivo, non un espacio de paso. A coordinación entre bibliotecas escolares, municipais e os familiares é clave. E de familiares, hablando, hai que implicar as familias. As campañas de fomento da lectura deben dirixirse tamén a nais e as pais, porque un neno que ve ler na casa é un neno que entende a lectura como algo natural. Despois hai que modernizar a imaxe das bibliotecas, porque non digo que haxa que facer unha campaña de marketing, sino tratar de explicar a xente que a biblioteca xa non é ese lugar silencioso e serio de fai 40 ou 50 anos. En realidade son espacios cheos de vida, de creatividade e de diálogo. E finalmente, isto é importante, que darlle visibilidade aos libros e aos autores galegos e en galego. A lectura non se promove só con campañas institucionais, senón tamén cunha presenza continuada nos medios, nas redes e nos espazos públicos, non? É fundamental apostar pola lectura en galego. Cada libro lido na nosa lingua é un acto de defensa de identidade cultural. As bibliotecas teñen que ser espazos onde o galego teña presenza destacada, tanto no fondo editorial como nas actividades. Pero é que non é este o único desafío fronte que vos encontrades. O libro, o elemento fundamental de calquera biblioteca, está a vivir, como vos comentaba fai un momento, a súa propia revolución industrial coa chegada do formato electrónico. Permitido un momento de reivindicación cara a vos, porque poucas profesións tiveron que adaptarse tanto como a vosa. Pasaste de fichar con tarxetas perforadas, os máis vellos,
a facer préstamos na nube, de colocar cómics a organizar talleres de inteligencia artificial, de atender en mostradores de madeira a resolver dúbidas sobre certificados digitais, currículos e DNI electrónico. E aínda así, cando alguén vos ve e decides que sodes bibliotecario, algún di, é que traballas nunha biblioteca, que tranquilo debe ser eso. Tranquilísimo. Como un aeroporto 15 de agosto, non? Tes 20 adolescentes buscando enchufes, 3 avós pelexando por un xornal, un grupo de contacontos de primaria facendo un taller con peluches que berran. 100 total. E aínda así, e a pesar de todo iso, as bibliotecas están vivas. A biblioteca é o único lugar público onde podes entrar sen pagar, sentarte sin que che boten e estar acompañado sin sentirte só. Iso é impagable. Iso é resistencia cultural. Non o esquezades nunca, unha biblioteca aberta é un faro en metade do temporal. En Galicia sabemos moito de temporais. E xa que estamos en confianza, dígolo sen reviravoltas, non basta con sobrevivir. Fai falta investimento, apoio político, persoal e sentido de humor e paciencia. Así que seguide facendo o que sabedes facer mellor, reinventar, convertir as bibliotecas en espacios vivos, que haxa música, charlas, cafés literarios, clubes interxeneracionais, noites de terror, lecturas dramatizadas, talleres de cómics, poesía urbana, que os rapaces entren, sí, pero que queden porque pasa algo dentro. E se podedes, grabádeo, compartídeo, facede ruido, mostrade ao mundo que a biblioteca non é un lugar silencioso, que é onde a comunidade respira. Vou rematar xa, e quero pedirvos que imaginades unha escena, por un segundo. Unha tarde calquera, nunha biblioteca de Galicia, a vosa, outra, tanto me ten. Un neno entra, colle o seu primeiro libro, senta no chan e empeza a ler. E a bibliotecaria, o bibliotecario, sorrí. E non porque fixese o seu traballo, non porque vexa un neno ler ou porque escollese un título que considera adoitado para el, senón porque sabe que se acendeu unha faísca. E as faíscas, cando se coidan, acaban facendo fogueiras. Así que, amigas, amigos, seguide acendendo fogueiras. Seguide pelexando por horarios, por orzamentos, por catálogos actualizados, pero, sobre todo, seguide sorrindo cando alguén vos diga grazas por recomendarme este libro. Porque nese momento gañastes. E se algunha vez dubidades, lembrade isto. As bibliotecas non son o pasado, son o último refuxio do futuro. Nada máis e moitas grazas. Que bonito, Manel, que bonito iso de acender fogueiras. Iso sí, acendedeas fora da biblioteca, porque dentro arde todo, vale? Como dicía antes Cristina, incorporanse este ano... Vou quitar as gafas porque xa non leo, claro. Agora xa non vos vexo, así é ideal todo, é a idade. Incorporanse os profesionais bibliotecarios do norte de Portugal. As bibliotecas que nos acompañan nesta xornada son a de Vilanova de Famalicao, Mondim de Basto, Vicela, Póvoa de Lañoso, Vieira do Miño, Fafe, Cabeceiras de Basto, Amares, Barcelos, Braga, Vilaverde, Arcos de Valdévez, Melgaso, Monsao, Valença, Vilanova de Cerveira e Viana do Castelo. E, ademais, estarán acompañados por Bruno Eiras, subdirector de Bibliotecas, e María Joao Guerreiro, técnica da Dirección Xeral do Libro, dos Arquivos e das Bibliotecas do Ministerio de Cultura, Xuventude e Deporte do Goberno portugués. Damosvos a benvida a Galicia, a benvida a Santiago de Compostela e a Cidade da Cultura. Mañá 29 de outubro celébrase o Día da Eurorrexión. Para conmemoralo vaise celebrar o evento Cultura na Eurorrexión Galicia, norte de Portugal, no Consello da Cultura Galega, será ás 10:30. Convidamosvos a todos e a todas a participar. É un acto para o que hai que inscribirse na mesma web do Consello da Cultura Galega, así que si vos interesa e vos apetece, anotadevos e verémonos mañán ás 10:30 ali. A continuación, imos facer entrega do Premio Bibliotecas que Inspiran. Temos que unha acta para ler, que vai ler Cristina. Moitas grazas, Siria.
Bueno, pois, como decía Iria, este ano cambiamos o título, o premio que levamos, este sería a 7ª edición, porque queríamos trascender da innovación, animarvos a que tuverades máis interés en comunicarnos a todos nosotros as vosas experiencias máis gratificantes, que o que mellor resultado vos daban no eido da promoción da lectura. Entonces cambiamos o nome a Bibliotecas que Inspiran, que, como decía Ira, que queríamos que servira para recoñecer os proxectos que mellor reflicten o espírito innovador, participativo e transformador das bibliotecas, converténdoas así sempre en espazos de encontro e de aprendizaxe. Este ano pois tuvemos éxito, gracias a vos. Tuvemos moito éxito porque este ano tuvemos 19 candidaturas, os outros anos, limitando un pouco co título a innovación, pois tiñamos sobre 12, 11, 15. Este ano tuvemos 14 proxectos de 11 bibliotecas de 11 concellos de menos de 10.000 habitantes, e 5 proxectos de 5 bibliotecas de 5 concellos de máis de 10.000 habitantes. A todos os que presentastes proxecto, moitísimas grazas. Foi un honor lervos, é unha tortura seleccionar solo 2, porque é verdad que estaban fantásticos e foi moi difícil para o xurado seleccionar un. Temos aquí xa os proxectos gañadores, os compañeiros e compañeiras dos concellos gañadores e máis aquí neste caso a concelleira de Soutomaior, que nos acompaña neste momento, e máis o bibliotecario Ángel de Betanzos, serán os gañadores. Na categoría de entidades locais con poboación de ata 10.000 habitantes, o premio concédese á Biblioteca Pública Municipal Luís Seoane do Concello de Soutomaior polo proxecto Biblioverán 2023-2025. A Comisión destaca especialmente o chegamento da biblioteca á comunidade, incluso a aquelas persoas que non acoden habitualmente, e o esforzo por ofrecer o servicio bibliotecario en horarios máis amplos e fora do espazo físico da biblioteca, que ten un gran impacto entre a veciñanza. A Comisión tamén valorou as actividades de animación á lectura cun enfoque interxeneracional que busca fomentar a lectura e a participación activa de toda a comunidade, o que enriquece a experiencia cultural e educativa. O proxecto suliña tamén a importancia da sostibilidade e da accesibilidade, aproveitando recursos naturais e mobiliario urbano para crear ambientes agradables e inclusivo. Un exemplo facilmente replicable noutros lugares, aumentando así o seu impacto positivo en diferentes comunidades. Na categoría Entidades locais con máis de 10.000 habitantes, o premio outórgase á Biblioteca Pública Municipal Alfonso Castelao do Concello de Betanzos polo proxecto Paseos Librescos. Trátase dunha iniciativa que une literatura, historia e espazo público, convidando a cidadanía a redescubrir a súa vila a través dos libros e das palabras. A Comisión salientou o valor social e patrimonial da iniciativa, que converte o percorrido polas rúas de Betanzos nunha experiencia cultural viva, aberta a toda a comunidade e tamén aos visitantes da vila. Un dos aspectos máis valorados é o impacto social, xa que fomenta a lectura e achega a historia e o patrimonio local dun xeito accesible, atractivo e participativo. Crea unha experiencia educativa enriquecedora e aberta a toda a comunidade de Betanzos. Paseos Librescos amosa unha planificación coidada, unha estrategia de comunicación eficaz e unha visión moderna da biblioteca como motor de dinamización cultural. A súa capacidade para xerar sinerxias entre institucións e colectivos locais reforza o seu impacto e demostra que a colaboración é un camiño esencial para que a cultura chegue máis lonxe.
Tamén a Comisión de Avaliación quere deixar constancia, bueno, antes de nada, un aplauso, por favor, para os compañeiros de Soutomaior e de Betanzos. Pero a Comisión de Avaliación quere deixar constancia do seu recoñecemento ao traballo, á creatividade e ao compromiso profesional de todas as bibliotecas participantes. As iniciativas presentadas amosan a diversidade, a vitalidade e o talento que caracterizan o sistema bibliotecario galego. Un tecido vivo que día a día promove valores de inclusión, igualdade de acceso ao coñecemento e participación cidadá en espazos de encontro, de innovación e de cohesión social, capaces de inspirar ás persoas e de fortalecer o sentido de comunidade en todo o territorio galego. A Comisión tamén agradece a participación de todas as bibliotecas e anima a todas elas a continuar creando espazos e oportunidades de fortalecer a relación entre cultura e a cidadanía. Sendo as 15 horas dase por pechada a sesión da Comisión, a avaliación do certame Bibliotecas que inspiran 2025. E sin máis, do acta o resumen desta acta por lida, nada, felicitar outra vez aos gañadores e dicirlles e insistir en a todas vos, por favor, que moitas gracias polo voso tempo, moitas gracias por poñer o voso traballo nun documento, enviálo ao certame, permitirnos a todos nós que coñecemos e recoñecemos o voso traballo diario, as vosas ansias de mellorar e de facer o día a día dos vosos veciños e veciñas máis agradable, máis introducir a cultura tamén no seu día a día. Graciñas a todas e todos. Proceder agora sí a entrega de premios. Para iso vou pedir que suba aquí Candamín ao conselleiro José López Campos e que vai facer entrega ao alcalde de Soutomaior, Manuel Lourenzo Sobral, e a bibliotecario de Betanzos, Ángel Arcai. Un aplauso, por favor. Viver por ser simples, un día para ser feliz, tirando un tempo e sopramos a casa que perde pis, o vendo un fin preto branco. Para facer unha foto de grupo que suba a conselleiro bibliotecario de Soutomaior tamén, por favor. No seu cultural, as coisas não vão se encaixar. Se você se cobrar demais, deixe-nos enganar. Bueno, os obxectivos basicamente deste proxecto eran promover e incentivar o uso da biblioteca ao aire libre, achegarnos á poboación que non acode habitualmente á biblioteca municipal, implementar actividades de animación á lectura xa para público infantil ou xa para público adulto, unha proxección de imaxe actual e de compromiso coa veciñanza por parte da biblioteca municipal. As almas deste proxecto son, sen dúbida, Raquel e Diego. Están moi comprometidos co servizo, son profesionais do mundo cultural e bibliotecario que seguen as mesmas liñas que temos na biblioteca física. E ambos os dous levan xa desde o proxecto dende 2023, dende o inicio. Finalmente, dar as gracias a Isabel, que quedou na biblioteca para que nos pudéramos estar aquí. Gracias a Mar por sempre estar aí. E animarvos a que participedes e fagades proxectos deste tipo nos vosos entornos, sen desanimarvos e sabendo que os resultados destas propostas sempre van a moi longo plazo. Nada máis e moitísimas gracias. Eu, moi brevemente, porque a terra de que na traballa, entón eu creo que hoxe pois, é día de recoñecer aquelas persoas que fan posible pois, este proxecto. Dicía Michael Ende algo así como que detrás de cada historia real hai unha historia interminável.
Neste proxecto, facendo unha paráfrase, hai un pouquiño diso, que detrás de cada biblioteca que mereza o nome de selo debe haber tamén unha biblioteca que rache coas paredes, que vaya moito máis alá, unha biblioteca pois tamén interminable. Iso, como nos decía Patri, de alguma maneira é a filosofía que está detrás de todo este proxecto, digamos, a chegar o que non só os libros, sino todo o que implica unha biblioteca, verdad? Todas as dinámicas, todo o valor, todas as historias que hai detrás, pois as persoas, pois mesmo en contextos que a priori non estarían pensados para iso. As praias maravillosísimas que temos alá no noso concello, pois teñen que ser pois un exemplo diso. Claro que hai moito pois de todo o traballo que ten aquí Patri, Mar, Diego, Raquel, Silvia, tamén por suposto, porque todo isto require pois de esforzos, de conciencia, pero sobre todo o que hai detrás disto, o digo con coñecemento de causa, porque teño a sorte de ter esta xente traballando alá en Soutomaior, é un inmenso amor pola literatura, un inmenso amor polos libros, e unha inmensa gana de traballar para que ese amor pola literatura se traslade e chegue a todos lados. Eu creo que iso que de verdadeiramente lle dá impronta, que lle dá pegada, e que fai que proxectos como estes pois poidan trasladarse pois desta maneira. Grazas, sodes un orgullazo, por moitos máis bilboráns que temos por diante, non podo máis que decir que todo o que se pode a parte do Concello, pois aquí estaremos, e a todos e a todas vos, pois convidarvos ao Bilboverán, ás praias, a tantos proxectos que temos alá. Moitísimas grazas a todos. Nada, é un moi breve, darlle as gracias aos colegas que escolleron pois este proxecto dos paseos librescos como un dos premiados este ano. Eu teño un pouco sentimentos encontrados con todo isto, porque, bueno, decía o Loureiro, non, que os orzamentos, eu considero unha biblioteca pequena, aínda que nos toque estar dentro de só de máis de 10.000 habitantes, pero é que somos unha biblioteca con graves problemas de recursos humanos e económicos. Temos o xusto para abrir a porta pola mañán e pouco máis. Entón, claro, os proxectos que temos que facer son proxectos pensados a 0 euros ou a menos 10 e que se premien e se recoñecen estas iniciativas está moi ben, pero claro, me queda un sabor de boca que, bueno, sobre todo vendo outros casos, e coñezo a Silvia de fai 20 anos e sei que cando hai aposta dos arriba pois todo funciona mellor, a verdade é que me dá un pouquiño incluso de envexa. Creo que estes días moitos compartíades seguramente unha noticia que rolaba polo mundo da prensa, que falaba das bibliotecas como o terceiro lugar e que para destruílas non hai que tirarlles bombas como as compañeiras de Gaza, basta con que os políticos non nos fagan caso e nos quedemos aí un pouquiño perdidos no anonimato. Pois, dende logo que eu estou un pouco cun sentimento, non sei, encontrado, estou moi contento por isto, pero sí que lle sigo reclamando aos que mandan pois que nos intenten axudar un pouquiño máis, porque creo que se poden facer grandes cousas. Pareceme moi importante que teñamos unhos lugares de cultura aos que non hai que pagar para acceder, nos que van a ter sempre compañía os nosos veciños, e xa bichedes que estes paseos librescos pois non é máis que iso. Pasar as mañás enteiras que a veciñanza, neste caso nós non temos praias, pero bueno, que temos moito patrimonio e buscamos no fondo local e nos recursos que temos pois todo o que poidamos enseñar, e a verdade é que é un luxo que a xente se anime, participe con nós e poida facer que isto saia adiante. Así que nada máis, moitas gracias. Moitas grazas a vos, moitos parabéns por estas iniciativas que contribúen a xerar, sen ningunha dúbida, unha sociedade moito mellor. Por último, quero lle dar a palabra ao conselleiro José López Campos, por favor, un aplauso para ele. Bueno, moi bo día. A verdade é que é un auténtico placer estar hoxe aquí, é unha honra que estedes tamén todos vos aquí na Cidade da Cultura, en este gran espazo que foi soñado, foi concebido para albergar o máis importante, o máis trascendente da cultura en Galicia. Non creo que, despois de moito esforzo e moito traballo, se conseguiu. Hoxe este espazo está chamado a ser, non porque o diga eu, sino porque todos os estudios, todos os informes en relación aos hábitos e usos da cultura o din, que a Cidade da Cultura está sendo un dos grandes referentes en materia expositiva, albergando tamén distintos eventos e, sobre todo, por suposto, poñendo en valor
dúas das grandes xollas que temos aquí, neste gran espazo, que a veces son descoñecidas. Unha delas é o Gran Arquivo de Galiza, que temos aquí, e que alberga milleiros de documentos de historia do noso país, e outro deles é a Biblioteca de Galicia, que tamén está aquí no edificio do lado e que é outro dos grandes referentes no ámbito cultural galego. E falando de bibliotecas, por suposto, xe eu quería estar aquí para estar con vos e danzarvos ou darvos algunha mensaxe. Evidentemente, recollendo tamén esa parte máis reivindicativa, que a comparto e a entendo de forma directa, e tuve a sorte de ser durante casi 14 anos alcalde dunha vila de máis de 20.000 habitantes, en este caso o Concello da Estrada, e coñezo perfectamente cales son as dificultades, os problemas que a veces temos para soster ou para impulsar proxectos no ámbito cultural e, sobre todo, sei perfectamente as dificultades e os problemas os que se encontran as bibliotecas en Galiza, aquelas que dependen directamente dos concellos, pois que ten que haber, e aquí o apuntaba o alcalde de Soutomaior, ten que haber ese compromiso por parte da administración para poñer en valor os recursos necesarios e para poder destinar seguramente os recursos necesarios a esa parte cultural a veces máis descoñecida, e tamén, por suposto, dende a Xunta de Galicia. Por suposto que o noso compromiso vai máis alá do apoio ás bibliotecas públicas galegas, como ben sabedes, que están situadas nas cidades, nas 7 grandes cidades, pero tamén, por suposto, alentando, apoiando, impulsando, sensibilizando tamén moitas veces as administracións locais para que apoien de forma decidida os proxectos culturais tan importantes que son as bibliotecas. E para visualizalo, ainda que, dende logo, non sexa a solución definitiva, pero creo que sí importante, é bo que nos reunamos, é bo que fagamos xornadas como esta, ademais, na que eu quero poñer en valor esa unión, esa sinerxia que temos entre Galicia e o norte de Portugal. Creo que esa institución fundamental, esa Eurorrexión, que ten que ter unha presencia importantísima en moitísimos proxectos europeos, pero tamén, sobre todo no ámbito cultural, porque temos moitas cousas en común, permiten que ao final fagamos eventos como estos nos que debatamos, analizamos, vexamos cales son os retos de futuro dun dos servicios máis importantes no ámbito cultural, como son as bibliotecas, e despois tamén que podamos coñecer proxectos que están facendo cousas maravillosas no territorio. En este caso, temos dous exemplos de bibliotecas que van máis alá do que é a infraestructura cultural, trascende esa parte de infraestructura cultural e entra máis no ámbito da responsabilidade persoal. E eu aquí quero poñer en valor todas esas persoas que están detrás desos proxectos, en este caso as bibliotecarias, os bibliotecarios, os técnicos, os administrativos, a xente que forma parte dese corazón, desa parte máis humana das bibliotecas e que permiten que poidan ver a luz proxectos tan extraordinarios como este, que a veces, como decía o representante da Biblioteca de Betanzos, a veces vai máis alá da parte orzamentaria. Efectivamente, é necesario e fundamental que haxa un compromiso orzamentario por parte das administracións, pero que tamén consigue que a través da implicación do persoal das bibliotecas estos proxectos trascendan e teñan esa capilaridade e poidan chegar a todo e cada un dos cidadáns. A veces é difícil pasar esa porta cara dentro dunha biblioteca, é máis fácil sacar esa paixón, sacar ese amor polos libros, sacalos á rúa e que a xente poida ter ese primeiro contacto con eles. Despois destas experiencias nos damos conta de que rompemos esa barreira, a veces difícil, de que a xente que non está acostumada a chegarse a unha biblioteca poida romper esa primeira barreira física e poida acabar sendo un usuario habitual das nosas bibliotecas. É certo que o libro e a lectura en Galicia están nun momento doce. É verdade que os datos apuntan, os últimos datos, nos últimos anos ascendimos moitísimas posicións no ranking nacional. Galicia é a 6ª comunidade autónoma en índice de lectura. Temos tamén mellorado moito nun dos temas que a min personalmente me preocupan directamente, que é a lectura de libro en galego. Creo que é importante que sigamos sensibilizando para que a xente se achegue, se mergulle nos grandes autores e autoras de libro en galego. Para darvos un dato, dos 2.000 libros que se publican máis ou menos anualmente en Galicia, dos 2.000 títulos que se publican cada ano, máis da metade
se publican en galego, pero temos que seguir avanzando en ese camiño. Temos que seguir avanzando tamén na porcentaxe de persoas que leen habitualmente en galego. Ese é outro dos obxectivos que temos dentro da Xunta de Galicia e, por suposto, decir que para nós un recurso fundamental, básico para ese obxectivo son a rede de bibliotecas, tanto a rede de bibliotecas públicas de Galicia, a Xunta de Galicia, como a rede de bibliotecas dependente dos concellos. En esa liña aceptamos, desde logo, ese reto, compartimos tanto os éxitos como os retos que temos a futuro e espero e desexo que destas xornadas tan interesantes podamos sacar esas conclusións que nos permitan seguir avanzando en ese camiño. Ese obxectivo, eu simplemente darvos os parabéns porque aquí estades a masa crítica, aquí estades o corazón, aquí estades o músculo da rede de bibliotecas de Galicia e eu non me queda máis que agradecer porque sei que máis alá da vosa profesión está a vosa profesionalidade e a vosa dedicación que é total e máxima para que os proxectos culturais das bibliotecas en Galicia sigan sendo unha referencia no ámbito cultural. Moitísimas gracias. Moitas grazas. Imos coa seguinte actividade da mañá. Hai moitos xeitos de comunicar e transmitir a cultura. Hai moitas maneiras de facer actividades dentro das bibliotecas, como acabamos de ver. Facelo dun xeito ameno, creativo e divertido e, sen ningunha dúbida, un valor engadido. A seguinte intervención ten moito que ver con isto. Recibamos cun forte aplauso a xornalista Patricia Fernández. Bueno, muchas gracias a la Xunta por invitarme a compartir estas jornadas tan especiales y voy a intentar estar a la altura de todas las conferencias y todo lo que ha pasado hasta ahora. Yo soy periodista, ¿vale? Pero mi historia es un poquito particular y especial porque hace como 3 años abandoné los medios de comunicación tradicionales y me fui a las redes sociales. Me fui a las redes sociales por intentar comunicar algo que a mí me apasiona, que es la cultura, y pues soy una persona que ha crecido en las bibliotecas. Desde pequeña mi madre me llevaba, yo soy de Madrid, a la biblioteca de Collado Villalba, de Las Rozas, bueno, de los pueblos en los que me he criado, así que por eso me hace hoy especial ilusión estar aquí con todas vosotras. Cuando me propusieron formar parte de estas jornadas, se me ocurrió acercaros brevemente, porque tampoco tengo mucho tiempo, mi trabajo, enseñaros lo que hago desde el punto de vista pues, de una periodista, pero sobre todo desde el punto de vista de una mujer que ha crecido, ¿no? Y que se ha nutrido de las bibliotecas. Que me gusta esto que ha comentado Manuel, de que antes eran como un espacio muy silencioso, que yo me acuerdo que entraba como casi asustada, mientras que hoy en día pues, son un espacio donde hay un montón de actividades. Así que voy a meterme ya de lleno, ¿no? Fijaos, yo me hice viral en el buen sentido de la palabra, es decir, cuando empecé a subir vídeos y empezaron a despertar como la curiosidad de la gente hace 3 años. Y fue hablando de libros, de un libro muy en concreto además, que es Frankenstein, de Mary Shelley, que se acaba de estrenar la adaptación de Guillermo del Toro, que os invito a todas a ir porque es maravillosa. Y hacía una cosa muy curiosa, y es que no le comentaba a la gente tenéis que leer este libro por esto y por esto, ¿no? Sino que yo les invitaba a contar mi historia y cómo yo vivía ese libro de Frankenstein a partir de los datos que conocía de Mary Shelley. Y entonces, con el paso del tiempo, me di cuenta de que qué pasaría, que es esto que os pongo aquí, si en lugar de recomendar un libro, ¿no? De decirle te lo tienes que leer por estas razones, invitamos a la gente a preguntarle qué necesita de esa historia, cuáles son las curiosidades que surgen. Y entonces me di cuenta de que al final la gente, el público con el que yo me comunico, que hay muchas edades, no son solo gente de 15 a 25 años, sino que el rango es muy amplio, quiere que les preguntes qué necesitan y a partir de ahí les introduzcas este libro. Pero en concreto hay un autor que a mí me fascina, del que si me seguís en redes sociales vais a ver bastantes vídeos, que es Federico García Lorca. Venderle, por utilizar este término, o comunicar sonetos del amor oscuro en redes sociales y que este vídeo se haga viral, es un reto. Chicas, chicos, quiero decir, yo
me defiendo en un terreno donde la gente baila y me pongo a hablar de libros. Entonces dije, ¿cómo puedo yo hacer que a los chavales que me siguen les entren ganas de leer sonetos del amor oscuro? Y si hay algo que nos gusta y que a mí me gusta, es el salseo, saber de dónde nace este sonetos del amor oscuro. Porque Lorca era persona como tú y como yo, se enamoraba como tú y como yo, pero cuando le rompían el corazón, pues escribía tremendos libros, ¿no? Entonces voy a reproducir un vídeo y quiero simplemente que hagamos un pequeño ejercicio entre todas las que estamos aquí, de que me digáis qué os llama la atención, y ya os adelanto de un vídeo que llegó, no sé si ahora no me acuerdo, pero 200.000 reproducciones. Quiero decir que es un vídeo que circuló bastante bien en redes sociales, y al final lo que se vende en ese libro, o sea, lo que se ofrece al usuario, no es la historia de Lorca, es Sonetos del amor oscuro. Lorca le dedicó a su último gran amor uno de sus libros más virales. Te cuento este salseo lorquiano de la super pop vintage. ¡Let's go! Contexto: España 1933. Lorca, una joven promesa de la literatura que con su poesía... Ser feliz, tirando um tempo só como eu canso que perdes. Vejo fim preto branco, as nuvens a passar. Oh, seu Continuamos agora sí coa primeira mesa da xornada, que se chama Novas canles para a mediación lectora. Para esta mesa contamos con tres excelentes profesionais. Por unha parte temos a Elisa Yuste, consultora e formadora no ámbito cultural, editorial, bibliotecario e educativo. Contamos tamén con Lucas Costas, comisario e guía divulgador no Museo do Videoxogo, MUBI. E contamos tamén con Marcia Castro, técnica superior na Biblioteca Municipal de Visela. Nada, deixo-vos con eles ata onde entrar. Bueno, yo creo que estamos ahora mismo en un punto de inflexión, porque en la era digital, en la era de la inteligencia artificial, la tarea va mucho más allá del consejo y nos acerca más a una palabra que yo utilizo últimamente mucho, que es la mediación. Creo que quedarnos solo en la recomendación pues es quedarnos un poquito cortas, ¿vale? Entonces, bueno, pues hago esa reclamación, que es no hablar tanto de promover la lectura, de fomentar la lectura, sino de mediar la lectura entendida en un sentido muy amplio. Y yo soy una gran reclamadora de la calidad y el sentido frente a la cantidad. Las bibliotecas somos espacios de encuentro entre lenguas, entre generaciones, entre culturas, que pues quizás se puede hacer de una forma más especial, más contenida, más cercana, más familiar dentro de las bibliotecas. Y bueno, pues creo que, como os decía, pues nuestro objetivo como profesionales es ir más allá de la prescripción y de la recomendación. Y como última idea, pues esa importancia de la activación, de la participación activa de la ciudadanía, ¿no? Y bueno, pues creo que mediar y acompañar es algo que hay que hacer de la mano, y aquí estamos muchos para darnos esa mano. Muchas gracias. Lucas, cando queiras. Hola, moitas gracias. O MUBI, que Museo do Videoxogo de Galicia, que abriu en 2019 xa pasaron uns cantos anos. Daquela, ou incluso indo un pouco máis atrás, pois nos imaginábamos, isto é algo que comentamos, pois que hoxe estaríamos participando nun evento como este, Xornadas Internacionais da Biblioteca, ou que hai un ano estaríamos aquí neste mesmo espacio exactamente hai un ano, pois recibindo o recoñecemento de entrar no Sistema Galego de Centros Museísticos, pois resultaría difícil de crer. Pero, por suposto, estamos observando que estes últimos anos, e dende o comezo desta década en particular, pois a apertura das administracións e das institucións públicas
o entendemento do videoxogo como un elemento cultural, que o videoxogo era parte da cultura, que tamén era un vehículo de expresión artística e que tiña que estar incluído en institucións como as bibliotecas, e dende que, pois, en particular, empezouse a recoller esa necesidade de telo en depósito legal, a preservación do videoxogo na Biblioteca Nacional e nas bibliotecas autonómicas, dende que, pois, o persoal da Biblioteca de Galicia visitou o Movie e se achegou ali e vimos que enseguida compartiron a nosa visión, polo cal estamos moi agradecidos a Cristina e a todo o persoal da biblioteca. Con máis de 18.000 títulos lanzados cada ano, é imprescindible para poder mediar, para poder coñecer, é imprescindible coñecer o medio, achegarse a él, para esa mediación, coñecer o videoxogo, coñecer o medio, coñecer os títulos e as tendencias. Creo que con iso remato. Moitas grazas, Lucas, moi intensa, moita información. Sin máis, Marcia. Buenos días a todos. Os vou a hablar de un proyecto que nos ha desafiado e entusiasmado en Visela, se llama Noticias Falsas, Pensar antes de compartir. Varios estudios demuestran que las noticias falsas, por la novedad y por la emoción que transmiten, llegan más lejos, más rápido y tienen un impacto más profundo en los ciudadanos que las noticias reales. Y teniendo en cuenta que la calidad de nuestras decisiones se basa en la calidad de la información a nuestro alcance, eso comienza a ser preocupante. Ante esta urgencia, en 2018 la Biblioteca Municipal de Visela sintió que su misión necesitaba ser actualizada. Así nació el proyecto pensado para un público transversal, desde los más jóvenes hasta los seniors, que son los más vulnerables a la desinformación. En la práctica promovemos talleres de 1 y 2 horas en tiempo lectivo. Tenemos 5 talleres principales: noticias falsas, técnicas de manipulación, investigación avanzada en Google, hechos versus opinión y inteligencia artificial. Vai moderar Alba Paz, xefa de Servizos de Biblioteca, se vai presidir a mesa o Galo de Barcelos. Empezamos, si che parece, Luz. É bibliotecaria do Concello de Oleiros, onde dirixe e coordina o sistema de bibliotecas. Moitas gracias por convidar ao Concello de Oleiros a presentar algúns dos nosos proxectos. Co obxectivo de achegar o libro e a lectura a toda a poboación, decidiu crear un sistema de bibliotecas municipais formado pola Biblioteca Central, que está nunha das localidades de máis poboación mellor comunicadas, e 6 bibliotecas auxiliares que están, bueno, pois para acercar principalmente a lectura e os libros aos nenos, nenas e adolescentes, que son as persoas que máis dificultade tiñan pois para vir, pois por exemplo, á Biblioteca Central. Solamente me vou a centrar en estes 3 proxectos. Un deles que é Ler para saber a ciencia. Este proxecto son charlas de divulgación científica dirixidas principalmente a nenos e nenas a partir de 10 anos e tamén para toda a poboación en xeral. Outro dos proxectos é o roteiro cultural e literario. Ten as características de que o alumnado do Instituto Miraflores é o que o vai traballar. Os textos despois publícanse nun folleto que se reparte a todo o alumnado e acábase sempre con unha actividade lúdica. Todos os anos participaban entre 400 e 500 alumnos en autobuses. E a última actividade da que vou a falar é o que nós chamamos a campaña de promoción da lectura, que son actividades de fomento da lectura dirixidas ao alumnado dos centros de ensino. No verán facemos un dossier, este dossier repártese a todos os centros de ensino, tanto de primaria, infantil, primaria, ESO e bacharelato, e o profesorado elixe as actividades nas que queren participar. Ana Paula Brito, licenciada en Educación pola Universidade do Miño,
Actualmente é a xefa de unidade municipal do Gabinete de Bibliotecas coa coordenación da Biblioteca Municipal de Barcelos. Boa tarde a todos, obrigado a todos por nos ouvir. Vou tentar de alguma forma simplificar e há conceitos e ideias que iríamos falar que nós que trabalhamos nas bibliotecas municipais, que trabalhamos nas escolas, que trabalhamos com a leitura, sabemos, temos projetos para todas as idades, pediram-nos para falar e refletir um pouco sobre a leitura em família, que é algo que é um assunto que não é muito fácil. A leitura em família, como chegamos lá, é um pilar, sabemos que é um caminho para termos leitores, leitores ativos, leitores interventivos. Como é que chegamos às famílias? Vamos percebendo que é isso que é importante, a relação afetiva com o livro. O fundamental é aquilo que percebemos destes projetos é que a leitura está nos afetos. O facto de as pessoas se sentirem em grupo, se sentirem juntas, se sentirem felizes, se sentirem descontraídas, é o sucesso do projeto. É efetivamente o sucesso do projeto. Obrigada, mais poderíamos falar, mas o tempo é muito pouco disponível. Eu gosto dos sábados lá na biblioteca. E eles quiseram mandar um beijinho para todos vocês. E eu não podia faltar com a palavra. Obrigada, sí, eso non o podíamos perder, que ademais decide no que vimos dicindo toda a mañá do importante que son as emocións, o importante que é o afecto para poder disfrutar do que é a lectura. Temos tamén a Rate Martín, directora de Xestión e Experiencia do Visitante do Centro Botín de Santander. Voy a ser como muy breve para daros las pinceladas justas para que entendáis el proyecto que yo os vengo a presentar. Venga, pues hola desde Santander. No sé si habéis estado alguna vez en el Centro Botín. Bueno, los que lo conocéis, los que no lo conocéis o las que no lo conocéis, pues por favor estáis tardando. Y las que ya habéis venido, pues sabéis que es un centro que está encima de la bahía, en pleno centro de Santander. Voy a hablar un poquito, 2 minutos, que es lo mío, además el edificio, que es de lo que yo me encargo, pero voy a daros dos pinceladas. Fijaros que estamos encima del agua, pero literalmente encima del agua, en el centro de la ciudad, que era súper importante dinamizar el centro de la ciudad, y que tenemos un edificio súper abierto. En el Centro Botín ya teníamos 8 años, y empezamos en el año 2000 con una investigación con la Universidad de Yale. Tenemos una investigación súper potente en torno a las artes, a las emociones y a la creatividad. Tratamos las artes visuales, la música, la literatura, danza, teatro, cine, en lo que nos ocupa literatura. La literatura incrementa nuestra imaginación y empatía. Nos permite vivir nuevas realidades y sentir las emociones de otros sin comprometer las nuestras. Sin lugar a duda, artes, emociones y creatividad son el trinomio que basa muy potentemente todo el proyecto del Centro Botín. Tenéis aquí para que nos escribáis, os pongáis en contacto con nosotros, escribidnos por favor y nos intercambiamos ideas y proyectos y lo que queráis, ¿vale? Gracias. Muchas gracias.